As traballadoras de limpeza do Hospital do Barbanza volveron a mobilizarse para reclamar igualdade de condicións laborais e salariais co resto dos sergas. A situación permanece sen avances e aseguran que continuarán coas protestas ata que a Administración as escoite. Unha vez máis, as traballadoras de limpeza do Hospital do Barbanza saíron á rúa. Reclaman o mesmo que nas anteriores movilizacións: igualdade salarial e de condicións co persoal dos hospitais onde o servizo está xestionado directamente polos sergas. Nas últimas semanas, o persoal intensificou as protestas, pero aseguran que non houbo ningún avance. Segundo explican, esta mesma realidade afecta tamén aos hospitais do Salnés e de Cee. A CIGA denuncia que segue sen resposta da Consellería de Sanidade, malia levar meses solicitando unha reunión para abordar unha solución. Síguenos sin contestar da Consellería de Sanidade, non nos fan caso ningún, entonces nós vamos a seguir ca folga a partir do 6 de xaneiro, a folga será indefinida, a partir do 7 de xaneiro. Non nos escoitan, queremos que nos atendan, que se senten a negociar con nós, que nos parece discriminatorio. Ademais, os servizos mínimos que nos puxeron por 2 horas, ahora solamente son paros parciais de 2 horas, parécenos abusivos os servizos mínimos. Entonces queremos que se senten con nós a negociar. Así, as traballadoras de limpeza do Hospital do Barbanza manteñen vivas as súas reivindicacións e anuncian que continuarán movilizándose mentres persista o que consideran unha clara discriminación laboral.